é un tapón de vidro, non de corcho. Aquí o que nos está contando é que non vai deixar pasar o oxíxeno ao viño, vai ser unha crianza reductiva e cando abramos vai haber moitísima froita. O que vai a falar é a variedade, non simplemente o paso do tempo e do oxíxeno no viño. Xove, alegre, desenfadado, atrevido e con cousas que contar. Aquí hai moita creatividade. De feito, este é un rosado feito de caíño, que é unha variedade autóctona galega, unha variedade moi aromática, con nervio, con pouca capa e que transgresor traballala na Ribeira Sacra. A mí pareceme fresco, equilibrado, cheo de vitalidade, sensible. A pintura gustábame moitísimo, gustábame a fotografía, gustábame a escultura, e tirei para aí, e pois, maravilloume ese descubrimento da imaxe, do concepto, desa comunicación, máis alá do que son as verbas ou as palabras, a comunicación visual, o poder, pois eso, conectar con xente de outros países con unha imaxe, con un cor ou con un sonido, eso é precioso. Pero despois tamén chega un momento que dices, pero quen son eu, sabes? Quen son eu no mundo? Quen son os meus pais? Que é iso que cuidaron tanto? Oye, que é iso que tiñan tanto cariño? Entón, cando volves e dices, hostia, pero isto hai que cuidalo, porque se non o cuidamos, vai a desaparecer. E aquí sigue o teu abuelo, aquí sigue toda esa marcha, ese traballo. Estes son os avós, a avó fumando, o avó ríndose como sempre, e as primas. Estas son algunhas das probas que fixemos pa xurno. A etiqueta xa nos está avisando dun cambio xeracional e un cambio conceptual desta adega. Un viño é un jeroglífico. Tú, si catas ben, podes ser capaz de entender quen fixo ese viño, quen está detrás dese viño. Era unha persona paciente, esperou a recoller estas uvas cando as tiña que recoller. Era un tío cariñoso. Estaban ben tratadas estas uvas. Como se expresa este viño? Que a parte externa represente o que é ese viño. Sei que ao final iso é complexo, porque cada un interpreta as cousas de maneira diferente, pero esa é a miña misión, que tú lle vexas esa cara e sepas que esa é un pouco a súa identidade, que por dentro vai a ser moi parecido a como é por fora. Outro día leía un pouco a diferencia entre artista e artesano, que decían que un artista é o que busca a beleza. Completamente en desacordo con eso, porque nós temos unos artesanos que son artistas. Quero decir, artistas aquí somos todos, porque se tú tes eso, traballas a terra e o faz ben, todo o que fagas con corazón e con amor, eres un artista. Dos proxectos que estou facendo que me fai máis ilusión é a biblioteca de sons. Estou recollendo un pouco os sonidos, pois tanto de viñedo como de elaboración, como de procesos, os de cada, dividindo esos sonidos en sonidos como no viño, primarios, secundarios e terciarios. Un pouco coa idea de facer despois cancións. Na bodega, moitas veces tú estás pois cunha bomba, estás aí tiqui, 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 con ese ritmo tiqui. Entón, esa sensación, sabes, que é moi ambiental, agora podemosla, a través deste proxecto, podemosla recoller e podemosla, pois, tanto revivir como para facela, compartila con outra xente que igual nunca estuvo embotellando e non sabe moito que con eses mil sonidos que está a botella, clic, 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 a capsuladora,
xa é un... Bueno, aí, cando embotella, xa é unha, un tema de electrónica total. Somos un equipo. E cantas máis, é que me emociono porque é importante que haya visibilidade ás mulleres neste mundo, porque é un mundo que foi duro, que sempre estuvemos nil, pero foi duro para nós ter un papel protagonista. Entón agora este paso debe ser a grandes mulleres que loitaron, que se enfrentaron a cousas duras, moi duras, que se ao ostracismo, a moitas cousas, a palabras a que nadie se entendera e a que elas seguiran loitando con dous cojones por encima de todo o que decía a xente, por encima das dúdas que podían xerar. E iso é unha loita moi difícil porque, como decía o poeta, onde hai máis sensibilidade, máis forte o castigo. O sea, a xente sensible sufre moito máis, co cual, imagínate ir con túa boa voluntad enfrentarte e abrir camiño e que nadie pois te apoie. Por iso elas, gracias, gracias por esa forza, gracias por esa valentía. Iso que hai que facer, hai que abrir o mundo para que todo o mundo sepa que calquera pode facer calquer traballo e calquera está preparado para decir o que sinte e o que pensa. Nadie máis que nadie, nin nadie está por riba de nadie. E iso é moi importante que todo o mundo teña claro. É moi importante.